Ben, pois continuamos entón coas propiedades da auga que son superimportantes para as funcións da hidrosfera. Para que entendedes un poquinho máis. Bueno, polo que sei, este é o punto que máis problemas vos causou a hora de poder entendelo e que realmente implica conceptos ou contidos que ides ver o curso que ven en Física e Química. Entón, bueno, vou tratar de explicárvolo a modo, paso a paso, e o primeiro de todo é explicarvos que ten de especial a molécula de auga. A molécula de auga é unha molécula sen carga, vale? A carga neta serían dúas cargas positivas nos hidróxenos e dúas cargas negativas no oxígeno. Pero a efectos prácticos funciona como se fose un imán de doble carga, porque o oxígeno captura, digamos, ou atrapa as cargas negativas moi preto de si mesmo, mentres que os hidróxenos quedan coa carga positiva. Isto, obviamente, vai ter unha cantidade de consecuencias moi importantes e que son a causa principal pola que a auga é a precursora da vida, por dicilo de algún xeito. Ben, no libro tedes, en primeiro lugar, os cambios de estado. Xa vimos un pouquiño por encima en clase que estes cambios de estado eran os diferentes estados que tedes o estado sólido, aquí representeivolo cunha folerpa de neve, o estado líquido, para os que non sabes o que é unha folerpa, sería un copo de nieve. O estado líquido cunha pinga de auga e o estado gasoso cunha nube. Vale? En cor vermella represento-vos os cambios que supoñen un aumento de temperatura. Lembrade que iso implica maior movimento das partículas, que estas se afasten unhas das outras. E en azul representei un descenso de temperatura, que sería disminución ou menor movimento das partículas. Vale? Importantísimo que saibades que durante os cambios de estado a temperatura mantense constante, non varía. Por qué? Bueno, pois como vos decía antes, como a auga funciona como un dipolo, o que vai facer é que vai estar constantemente establecendo enlaces momentáneos de fraccións de segundo entre cada unha das moléculas de auga. Por exemplo, no estado líquido vai estar constantemente formando unións e desfacéndose. Pero que ocorre cando engadimos auga ou calor a esa masa de auga? Pois que en lugar de empregala en aumentar a temperatura, vai a empregar en romper esos enlaces. Entón, durante ese proceso, a subida de temperatura vai tendo lugar, pero dun xeito moi lento. E cando se produce o cambio de estado de líquido a gas, mantense constante. E despois, unha vez que xa cambia de estado, volve a subir de xeito moi paulatino. Vale? Digamos que o momento no que mantén a temperatura máis é cando está en estado líquido. Vale? Porque, o que vos dicía, vanse formar estos enlaces momentáneos que se crean e se destruen e esa enerxía, en vez de destinarse a subir a temperatura, destínase a romper estes enlaces. Entón, como se chaman estes cambios? Comezamos polo estado líquido. Cando pasamos de estado líquido a estado sólido, falamos de solidificación. Cando cambiamos de estado sólido a estado líquido, o que ten lugar é a fusión. E aquí vai un cambio respecto ao que tedes no libro. No libro falamos de evaporación. E eu puxemos vaporización. E vou vos explicar por qué. Bueno, o cambio de estado líquido gasoso é a vaporización. Hai dous tipos de vaporización. Ou ben a evaporación, que é algo natural que ten lugar sobre unha superficie, por exemplo, un charco, que coa enerxía do sol as partículas da superficie adquiren enerxía suficiente para cambiar estado gasoso, e por outra banda temos a ebullición. Imaginade unha zona de augas termais onde aumenta moitísimo a temperatura. Bueno, aquí falamos de que hai unha temperatura determinada, pero tamén unha presión determinada. Vale? A nivel do mar, aquí a auga entra en ebullición en toda a masa do líquido, por eso saen esas burbullas dentro. Imaginade unha pota, unha cacerola ou calquera recipiente de auga que poñemos ao lume, unha cociña eléctrica, e que empeza a ferver. Bueno, pois ese momento que estamos vendo son burbullas. Esas burbullas non é máis que gas que se vai desprendendo, e se desprende dende o fondo.
Se poñemos a secar a roupa, o que se seca ou que se vai desprendendo é a auga que contén a roupa, pero a nivel superficial, vale? Eso serían as diferencias entre evaporación e ebullición. Que ten lugar na natureza principalmente? Evaporación. A gas nas zonas que están próximas a volcáns ou a zonas onde haxa moitísima fricción de placas, aí podería darse lugar un proceso de ebullición. Pero se non de sitio natural, o que vai acontecer é a evaporación. Vale? E por último, veríamos que de gas a líquido, o que ocorría, que vos comentaba antes, cando se desgasificaban as masas de aire, de gas que se desprendían dos volcáns, ao perder a temperatura, cambiaría estado líquido. En este caso, falamos de condensación. E logo temos estas dúas, que son como máis extrañas, non adoitades detectalas, pero sí que sabedes vou vos poñer sempre, sí que ides saber o que vos estou falando. Se cambiamos de sólido a gas, ocorre sublimación. Exemplos: pastillas destas que se poñen nas bonecas ou no pulso para poder repeler os mosquitos. É unha pastilla sólida que vai desaparecendo, non desaparece milagrosamente. O que ocorre é que cambia a estado gasoso directamente, pasa de sólido a gas. Outro exemplo, pois, os ambientadores que están nunha pastilla e que vanse desfacendo, non é que se desfagan, é que pasan directamente a estado gasoso. Algo máis difícil de observar na natureza sería o paso de gas a sólido, que sería a sublimación inversa. En que lugares pode producirse? Pois imaginade que estamos na Antártida a menos 58 grados centígrados e temos auga fervendo, auga a moitísima temperatura, vale? Abrimos esa auga que está a moitísima temperatura e o vapor que sae inmediatamente polas baixas temperaturas solidifica. Eso sería a sublimación inversa, vale? Hai menos exemplos. En a natureza producese un pouco menos. Fixademos que falamos xa do cambio de estado e case poderíamos engadir ou pasarnos a última das que vos presenta, ou a penúltima sería da que vos presenta no libro, que absorbe gran cantidad de calor. Polo que vos dicía antes, que vai a ir rompendo estes enlaces, producense os cambios de estado e demais, ten a capacidade de ser un fantástico regulador térmico, tanto para os organismos como para o medio ambiente. Por eso, nas localidades, vilas, cidades que están próximas á costa, a temperatura é máis morna, non cambia entre extremos, nin vai tanto calor en verán, nin tanto frío no inverno, vale? É un excelente regulador térmico, é precisamente por o que vos explicaba antes. E tamén está relacionado con esta outra propiedade, ten gran capacidade disolvente. Aquí temos sodio e cloro, o cloruro sódico xunto e a sal común, a sal de cociña. Vale, se tivésemos unha rocha alita, que xa vimos, e a metésemos nun caldeiro de auga, o que ocorrería é que cada unha destas moléculas individuais de auga o que farían serían rodear as cargas negativas ao sodio que ten carga positiva e as cargas positivas, vale, rodearían o cloro, que é a parte negativa. Isto que é? Unha capa de solvatación. Esta palabra, ainda que vos la poño por aquí, non a tedes que saber, vale? Pero para que vos vaya sonando. Que é o que fai? Pois separar as cargas positivas e negativas. Xeralmente sales, vale? Que están unidas por este enlace iónico, porque sabedes que as cargas de distinto tipo atraense e forman enlaces. E por último, e non menos importante, algo moi especial dentro do que sería a auga, sería esta densidade anómala. Por que? Xeralmente, a medida que pasamos de gas a líquido, líquido a sólido, a densidade vai aumentando, vale? Sen embargo, no caso do xeo, o xeo é menos denso que a auga. Como consecuencia, pode flotar sobre a auga e, ademais, actúa como aillante do frío e permite que os organismos poidan vivir na capa líquida que está por debaixo. E con isto estaría a explicación das propiedades da auga.